O Concello de O Porriño, inaugurado en 1924, é unha das obras máis emblemáticas de Antonio Palacios, fillo predilecto da vila e figura clave da arquitectura galega. O edificio destaca polo uso maxistral do granito e polo seu carácter monumental. Moi preto, o monumento ao Metro de Madrid lembra precisamente a pegada de Palacios na capital española, onde participou no deseño das estacións daquela mítica liña inaugurada en 1919. Mais abaixo, o centro histórico de O Porriño de comezos do século XX medra ao redor do tranvía, que conectaba a vila con Vigo dende 1926, dando un pulo definitivo ao comercio e á vida urbana. As casas da contorna, feita co famoso granito local, reflicten esa época de crecemento e orgullo. Os templos religiosos da vila teñen orixes moito máis antigas, con reformas que se foron integrando nun tecido urbano que mestura tradición e evolución. Mentres, a fonte de 1830 lévanos aínda máis atrás, sendo un punto clave de abastecemento e encontro no século XIX. Nos arredores, o castelo de Cans, ou o que queda del, remítanos á Idade Media, como parte do control do territorio. E atravesando todo isto, o camiño portugués, activo dende o medievo, segue a guiar aos peregrinos cruzando fitos como a ponte de Orbenlle, un paso medieval erguido sobre a antiga vía romana que unía Braga con Astorga. O Porriño é historia viva, do granito medieval ao impulso urbano do século XX.